Bueno, pues nada, muchísimas gracias por acudir a todos al debate, gracias por estar aquí, por el apoyo que ofrecedes. E nada, nos, sen máis dilación, se os parece, comezamos xa, hacémolo con todos os candidatos que están hoxe aquí apoiando o noso proxecto. O 14 de maio ás 5:30 da tarde, aquí no Paraninfo do noso instituto, celebraremos un debate electoral. Representantes do BNG, Partido Popular, Socialista, Ciudadanos e Marea Ponte de Verdad discutirán sobre todas as claves destas eleccións municipais do 26 de maio. Quieres acudir de público? Adiante, hai entrada libre. Inauguraremos así as emisións da nova emisora escolar do instituto, Onda Sánchez. Pois é xa o 14 de maio, pasan das 5:30 da tarde e agora xa lles damos a benvida a todos vostedes a este primeiro debate electoral de cara ás eleccións municipais pontevedresas. E o primeiro é seguramente sexa o único, porque seguro que todos vostedes miraron os debates, os candidatos a presidencia, pero realmente a política local non ten tanta voz e para iso estamos aquí, para axudarles a vostedes a decidir o seu voto, pero tamén para dar voz a toda a política local que está aquí. Facémolo cos 5 candidatos a alcaldía dos partidos políticos que teñen neste momento representación no Concello, excepto con María Rey, actual concelleira de Ciudadanos, que ven en representación do seu partido. Entón, comezamos a saudar xa. Miguel Anxo Fernández Lores, Bloque Nacionalista Galego, moi boas tardes. María Rey, boa tarde, Ciudadanos. Tino Fernández, Partido Socialista, boas tardes. Luis Rey, Marea Pontevedra, boas tardes. Rafa Domínguez, Partido Popular, boas tardes. Entón, se lles parece, comezamos xa con o noso debate. Eu quería facer primeiro un aviso que este é a primeira emisión da nova emisora escolar do Instituto Onda Sánchez, xa o vían no vídeo. É unha emisora na que estaremos dentro de poucas semanas en emisión, na que contaremos novas, deportes, todo sobre o Instituto. Entón, se lles parece, comezamos xa cun titular rápido, 30 segundiños. Que entenden vostedes por política? Rapidamente, Rafa. Bueno, eu penso que a política é a transformación da realidade social onde vives. Hai política local, hai política autonómica, hai política de varios índoles, pero a política municipal o que transforma é a cidade onde vives. Por lo tanto, é probablemente a máis exigente, pero seguro a máis bonita. Luis? Bueno, creo que a política serve para organizar a sociedade, debe ser un servizo á colectividade temporal. Tino? Bueno, me encanta el nombre de la radio, Onda Sánchez. Para a política é un servicio público, é o xeito de resolver problemas e de axudar entre todos a mellorar a vida das persoas. María? Ten que ser a ferramenta para mellorar a vida dos demais e, dende logo, para dar o futuro aos nosos fillos. Miguel Anxo? Pois en primeiro lugar, noraboa a Onda Sánchez e a toda a colectividade do Instituto Sánchez Cantó por esta novidade que eu creo que é formativa e interesante para toda a comunidade escolar. E en segundo lugar, pois a política é o goberno da polis e como tal, pois é unha cousa imprescindible para vivir en sociedade. Eu distinguiría a política non municipal autonómica de outro tipo, sino política con mayúsculas e con minúsculas. A política con mayúsculas é necesaria e imprescindible e debe prestixiarse. Logo, despois, hai outro tipo de políticas con minúsculas que está moi desprestixiada e creo que temos que desbotar. Vale, pois cambiamos agora a orde de parar. Vamos comezar con Miguel Anxo. Un pouco tamén rapidamente, sabemos que todos os seus políticos teñen unhas ideas claras, pero non sabemos se realmente están dispostos a escoitar a outras ideas. Bueno, é inevitable, non? Eu creo que é necesario e inevitable, sería imposible gobernar sin conocer as demandas dos ciudadanos, non? E, por lo tanto, eu creo que hai que articular mecanismos por os cales os ciudadanos deben achegar as súas propostas e as súas necesidades ao Concello. Debería facerse da forma máis democrática posible e a partir de aí logo hai unha lixeira diferencia
no que se refire a escoitar sí, o que pasa que logo, chegado un momento, sobre todo na política municipal, onde non legislamos, xente que confunde legislaturas con mandatos municipais. Os mandatos municipais son 4 anos para desenvolver un programa que normalmente se expón ante os editores, non? E a partir de aí, escoitando a xente tamén, pero hai que executar cousas e facer cousas, non? E facelas con máximo consenso posible, pero a veces é imposible facelo o que opina todo o mundo, porque hai cousas absolutamente contradictorias. Por lo tanto, escoitar, dialogar, pero logo executar, porque os cidadáns nas eleccións municipais votan propostas e programas diferentes que logo ao cabo de 4 anos se poden cambiar ou non cambiar, e estar atentos sempre a posibles erros ou a nos gusta nos decir que temos proxectos dinámicos, ¿no? Porque se poden modificar ao longo do proceso, porque nun momento determinado pues podemos entender que estaban equivocados ou había outra forma de facerlo, ¿no? Vale? Turno de María. Bueno, escoitar ten que ser a base da política, ademais da política local, ademais porque os políticos non sabemos de todo, nin temos os coñecementos que moitas veces fan falla, e temos que escoitar tamén para aprender. O que non podemos facer unha política de non escoitar, sobre todo a xente que non pensa como nós, porque ás veces na xente que non pensa como nós están as boas ideas e non hai por que rechazalas de plano, como fai a veces aquí o noso hotel. Tino. Bueno, os políticos temos bastante mala fama, en algunhas cousas ganan a pulso, en outras non tanto. Eu creo que unha das cuestións da política, sobre todo a política municipal, é a necesidade de escoitar. Eu creo que sí que se escoita a quen fala e quen quere transmitir cousas, non? Mais todavía na política municipal, porque faz política a cara onde os veciños e veciñas bastos encontrar por a calle todos os días. Por lo tanto, é unha necesidade imperiosa escoitar para saber, para aprender e para intentar mellorar, ¿no? E para eso tamén vou ter canales de comunicación, chámese regulamento de participación veciñal, chámese orzamentos participativos, a necesidade de que os veciños e veciñas participen na vida política municipal dun xeito máis activo é algo que se ven predicando desde fai moito tempo, e se van creando esas cables para favorecerla, ¿no? A veces se consigue, a veces non se consigue, a veces as propostas que se fan ou que se perciben non son executables, pero escoitar é unha necesidade imperiosa e necesaria. Eu creo que para que a política acerte sexa beneficiosa para unha sociedade é necesario que parta do coñecemento da realidade para administrar da mellor maneira posible, mesmo para axudar a cambiarla. E o coñecemento en gran parte ven dado de saber escoitar. No Concello de Pontevedra sería algo que neste momento fósemos, por exemplo, a un novo regulamento de participación cidadá, o que está vixente de antes de que comezase este século, cambiou moito a sociedade, mesmo cambiou a maneira de entender a política a moita xente. Está aí a experiencia que mañán celebramos un aniversario que é do 15M, que trouxe moitas cousas novas a política, e, por lo tanto, o Concello de Pontevedra, para regular dun xeito bo a participación e o diálogo entre os que administran e os administrados, pois debe garantirse, por exemplo, a intervención directa de representantes de colectivos veciñais no pleno, deben regularse no capítulo 6 unha parte dos orzamentos decididos directamente polos veciños a través dun sistema de orzamentos participativos, e tamén debe regularse para que a interlocución entre o Concello, os políticos do Concello e os cidadáns se faga de ti a ti, pois debe regularse un sistema de representación tamén dos veciños nos concellos parroquiais ou veciñais. Turno de palabra para o Partido Popular. Escoitar, por suposto, é absolutamente necesario na política, e máis na política local. Desde que cheguei, o que teño feito é escoitar. Debo dicir que unha das cousas que me di en conta desde que entrei en política é que cando levas máis e máis anos, como é o caso de Lores, que leva 20, cada vez escoitas menos e menos e menos.
os veciños teñen a sensación de que cando intentan acceder ao alcalde, chega o alcalde ou moitas veces dos seus concelleiros non o consiguen. E pone un exemplo, por exemplo, varios veciños quixeron falar no pleno municipal e o alcalde tendo a capacidade de poder escoitar nun pleno municipal a veciños ou colectivos, nunca os deixou participar tendo a capacidade, por lo tanto, non chega con dicir só que hai que escoitar e por suposto que hai que escoitar, sino que despois hai que demostrarlo, porque estamos vendo que temos un alcalde que o que non fai escoitar precisamente. Moi ben, pois creo que xa podemos dar como comezado o debate despois destes primeiros titulares que nos deixan estes 5 principais candidatos, excepto María Rey, concelleira actual de Ciudadanos. Eu vou sentar xa, é o momento de comezar o debate como tal. Isto en principio eran pequenos titulares, pero xa vimos as primeiras pullas o Concello. Entón, nada, nos imos coa seguinte pregunta. Cal é a promesa estrela do vosso equipo? Que é o que van presentar, Rafa? Bueno, nós temos moitísimas cousas que facer e moitísimas propostas que temos que facer porque estamos vendo que queda moitísimo por facer, queda moito por facer. E unha das cousas que a mí o que máis me preocupa é o emprego juvenil, o emprego da muller. Pontevedra é a cidade con a tasa de desemprego máis elevada das 7 cidades de Galicia, con moitísima diferencia, un 17,5%, comparado, por exemplo, con Santiago un 5% ou con Lugo un 7%. Por tanto, temos unha cidade en que a xente nova non ten capacidade para traballar en Pontevedra. O que temos que facer é un plan estratégico de emprego no que hai varios apartados, por exemplo, unha reducción dos impostos que son altísimos en Pontevedra. Temos un IBI elevadísimo, temos un imposto de a chamada viñeta que é moi elevado en comparación non só cos concellos de entorno, sino tamén coas necesidades que teñen os coches en Pontevedra, que casi non se pode utilizar. Pero tampouco temos bus urbano. Unha cousa increíble que a xente non este protestando porque non ten transporte urbano. En Pontevedra son un transporte que de Pontevedra a Monteporreiro e custa un 45, que é exactamente o mismo que custa de Pontevedra a Porriño. E é moitísima pena que a xente non se pode desplazar en Pontevedra e que si teñan este dereito dos ciudadanos que o teñen en Santiago, o teñen en Vigo, o teñen en Lugo, o teñen en Coruña, o teñen en Ourense. Por lo tanto, é unha cousa que temos que facer, pero proxectos estrelados, sobre todo os dedicados a acadar emprego en Pontevedra, que é fundamental. Pois con esta primeira pregunta xa adiantou Rafa moitos dos temas dos que falaremos máis adiante. Falaremos do comercio local e tamén chamoume a atención de que dicías que defendías unha mellor comunicación entre Pontevedra e Monteporreiro, algo que tamén defende pois na súa publicidade Marea Pontevedra. A verdade é que políticamente, ideas políticas, sodes dous partidos con ideas bastante distintas, pero, por exemplo, nesto coincidides, pareceme algo bastante interesante. Se tal, temos tempo para falar diso despois. Imos agora co turno de palabra de Luis. Bueno, hai tantas cousas que poden ser consideradas proxectos estrela ou propostas estrela que escoller unha. Evidentemente, o gran problema de Pontevedra é fixar a poboación non só no centro da cidade, senón a través sobre todo do fomento da riqueza, do emprego, senón fixar a poboación nas parroquias do rural que a foron perdendo ao longo destes últimos 20 anos. De maneira que cando en 2000 había un tercio da poboación de Pontevedra que vivía nas parroquias, agora é únicamente un cuarto. Isto quere dicir que non se deu a técnica necesaria para fixar a poboación do rural. En todo caso, quixera falar dunha proposta urbanística que nos facemos, que consiste en abrir Pontevedra ao mar. Queremos, para iso, recuperar un espazo como o Brigal das Corvaceiras e transformalo desde a realidade actual, que é un abarcadoiro alegal nunhas instalacións que dependen de portos de Galiza, que é un aparcadoiro que funciona basicamente de día, de xente que se desplaza a Pontevedra para desenvolver a súa actividade laboral, etc., e que de noite está máis libre de coches. Nos propoñemos a recuperación dese espazo a través do que chamamos a Praza do Mar, que é algo no que nos axudamos da valía da solvencia técnica dun arquitecto como César Portela e permitiría ampliar o espazo da Alameda ata a
ao punto de unión da cidade coa súa fachada litoral, recuperando tamén a rúa de San Roque. Digo isto porque estamos aquí no Instituto Sánchez Cantón, é algo que beneficiaría a todos os pontevedreses, evidentemente, pero tamén os propios alumnos deste instituto. Eu pensaba, cando viña a este debate de hoxe, viña contento, pensando que estarían moitos alumnos aquí no salón de actos. Espero que a marcha de aquí tamén ter motivos para sair contento de aquí, pero vexo que a maior parte do público se presente que inicialmente eu pensaba que serían persoas que únicamente coñeceron a un político na alcaldía, pois vexo que hai xente que, ainda que pasaron moitísimos anos, coñeceron a outros políticos na alcaldía. Pensaba que sería xente que únicamente tivo ao señor Flores como alcalde e que tenían a oportunidade de coñecer outros políticos, outras maneiras de concebir a política local e, polo tanto, que terían a oportunidade de entender que poden confiar noutros equipos para desenvolver o traballo de administrar o Concello de Pontevedra. Bueno, nos hoxe pretendemos un formato máis fresco, queremos moitísimos temas máis dos que falar, entón sí que pedimos un pouco, se podedes respostas un pouco máis curtas, xa despois teremos tempo de falar todo concretamente, iso si retomamos o noso tema. Promesa estrelado do Partido Socialista? Bueno, o primeiro asunto é que non se debe prometer aquilo que non se pode cumprir. E, en segundo lugar, falar de promesas estrelas na política municipal é bastante complicado, porque o que para un colectivo, para un grupo, para uns veciños pode ser unha cousa importante, para outros non, e viceversa. Por lo tanto, en realidade, un programa municipal está composto de moitas propostas estrelas porque afectan de un xeito ou de outro a todos ou parte dos veciños. Evidentemente, o transporte público en Monteporreiro é un asunto fundamental para os veciños de Monteporreiro, como as subvencións, pagar en tempo e forma as subvencións das clubes deportivos é un asunto fundamental e estrela para os clubes deportivos. Por tanto, creo que falar de asuntos estrela é bastante complicado e incluso até enganoso. Creo que en política municipal, sobre todo, hai que ter un proxecto para desarrollar ou desenvolver en 4 anos, un proxecto creíble, tendo en conta que os orzamentos do Concello son os que son e que non se pode prometer a luna, nin prometer andar comprando edificios, nin cosas así que logo hipotecan o Concello, senón baixar e andar cos pés na terra. Pero, en todo caso, no Partido Socialista creemos que hai cuestións que nos parecen importantes, algunhas que son máis relacionadas con exixir de outras administracións actuacións, como pode ser a posta en marcha da execución do novo Montecelo. Creo que a sanidade pública en Pontevedra foi aldraxada durante anos e que é necesario que dentro do Concello se impulse algo que se firmou no ano 2016 polo actual alcalde e que desde entonces, en un convenio coa Xunta de Galicia, un mes antes das eleccións autonómicas, que é curioso, e desde entonces non se fixo nada. Portanto, creemos que é o momento de sacar adiante ese tema, que é un tema fundamental, como o de sanear a ría, para o cual é evidente que se necesita contar con todas as administracións, ou poner en marcha o transporte público, tanto urbano como interurbano, para o cual tamén se necesita a complicidade de outras administracións. É dicir, cando se goberna, hai que ter tamén a capacidade para falar cos demais, para falar de asuntos que non son só competencia do Concello. Hai outros temas que son máis directamente relacionados co Concello, como pode ser equilibrar as inversións nos barrios co que se debe invertir no centro, a xente dos barrios e das parroquias non está a recibir o trato, a noso parecer, o trato un trato igualitario, e por tanto hai que darlle unha volta tamén aos orzamentos nese sentido. E logo hai asuntos tamén importantes como é a igualdade, a loita polos dereitos das mulleres, a loita polos dereitos das persoas LGTBI, que nas cuales o Concello ten moito que decir. Por tanto, creo que máis que falar dun proxecto estrella, hai que falar dun proxecto concreto, reposado, sensato, que se poida desenvolver ao longo de 4 anos aplicando o sentido común. Moi ben, moitas grazas.
Dicías agora que, que a verdade é que a promesa estrela depende moito dos cidadáns da zona. Eu quería recordar ao noso público que ao final do debate teremos rolda de preguntas, entón vostedes poderán preguntar directamente, sabes, xa dun tema do que estamos a falar agora ou doutro tema, aparte do que a vostedes lles preocupe aos políticos que temos aquí presente. Tamén quería facer un pequeno recordatorio, e agora mentras falaban vostedes algunhas, eses ataques hacia o Concello actual, respondía Miguel Anxo con caras con muecas, entón lembrolles que se queren engadir algo poden levantar a man e eu podo dar, que non queremos unha asociación de monólogos, que se queren engadir algo poden avisan e poderán facelo. Turno de María, perdón, promesa estrela. Grazas, eu estou un pouco de acordo con ti, sen reserva de precedente. Eu non creo nas promesas estrelas, non creo que os políticos volvamos a vender fume como se fixo ata agora. Eu creo pensar que a promesa estrela de calquera programa, desde logo do noso, é xestionar bien os cartos públicos, que ao final os pagamos todos e costanos moito traballo e moito esforzo que o Concello de Pontevedra teña un orzamento como que ten. Temos un orzamento suficiente como para ter servicios municipais. Non temos biblioteca municipal, ni guardería municipal, ni centro de día municipal, ni casa de acollida municipal. E os servicios que temos municipais están privatizados, gobernando un partido de esquerdas. Eu penso que podemos mellorar toda a vida dos demais cos cartos do Concello de Pontevedra, desde logo abrir Pontevedra e voltar a ser un referente da comarca, como fomos no seu momento, deixar de pechar a cidade con lombos para que ninguén veña ou ninguén poida sair e volver a ser esa capital de provincia que sempre fomos. Ben, pois, eu recibínos pola mañá, de da Estrela, pensei no agora que estou aquí, e ao raíz das intervencións anteriores, eu creo que tamén unha pregunta para todos debía ser explicar o que entenden por demagogia, para que a xente tamén supero que cada un entende por demagogia, porque eu creo que se utiliza moito a demagogia. Respecto ao proxecto Estrela, eu podía decir que sería o medio ambiente en relación coas persoas. Eso sería o noso proxecto Estrela, que ven sendo o noso proxecto Estrela e seguirá sendo o noso proxecto Estrela. E digo en relación, por exemplo, co medio ambiente, coa recuperación da ría, o traslado de Ence, o medio ambiente en relación co modelo urbano donde as persoas e o espacio público son o máis importante, coa eliminación, obviamente, da contaminación ambiental. Estes días pasados se conseguiu a cota máis alta de CO2 no mundo, e os concellos temos responsabilidades de certas cousas. Non temos responsabilidades de casas de acollida ou de guarderías municipais. Temos responsabilidades de xestionar o espacio público. É unha competencia exclusiva dos concellos. E por ese espacio público poden circular persoas, nenos, mulleres, homes, persoas con discapacidade, e se pode poñer coto ao uso indiscriminado do coche ou a velocidade do coche que xenera ruídos, malos rollos, medio ambiente contaminado, e poñer lombos, obviamente, para que a xente non corre, claro. Pero claro, é que eu venme un pouco a raíz de que cando tú pos lombos e a xente non corre, e o Concello de Pontevedra leva 8 anos sin un morto por atropello, cando nas décadas anteriores morrían 30 persoas e había accidentes moi graves, bueno, pois supoño que iso é traballar por as persoas, polo medio ambiente, pola seguridade, pola calidad de vida, etc. Por lo tanto, esa relación entre as persoas e o medio ambiente e a saúde, eu creo que é un tema estrela, e de aí que o Concello de Pontevedra tivera un premio, do que me sinto moi orgulloso, premio da ONU entre 4.500 proxectos en todo o mundo de distintas administracións, que é unha cidade pensada para as persoas. E outro premio, que o premio Nova York, que é a excelencia do diseño urbano salutar. Ese tema, as persoas e a súa calidad de vida son, en todo caso, un tema externo que se pode ampliar
pois a dotación de saneamento ao 100% das vivendas do rural, ou empezar a facer o abastecemento nunha parte importante tamén do rural, que son servizos básicos para a calidad de vida e tamén para o medio ambiente. Eso é falar de cousas concretas, concretiñas. Logo, despois, o demais é fazer demagoxia, baixar impostos e aumentar as inversións, comprar cousas que se compramos esas cousas non facemos outras. Eso é demagoxia. Pero planificar con responsabilidade desde o goberno ou unha campaña electoral, que é o que se quere facer no Concello, e que a xente, cando vota, saiba que é o que se vai facer. Vale? E logo, despois, o proxecto ese dinámico, como comentei antes, se poden modificar cousas, pero quen ten que ofertar un proxecto para a cidade son as forzas políticas que estamos aquí. Logo hai que escoitar a todo o mundo, pero temos que presentar proxectos viables de futuro para esta cidade. Iso que se vai a votar o día 26 de maio. Vale, pedíanme antes, temos 3 turnos de palabras pendentes, o primeiro pasaría. Sí, preguntaba ao alcalde que demagoxia. Para mí demagoxia é vender un modelo de cidade sin ter un modelo económico, sin ter un modelo industrial, sin ter un modelo de emprego, ter un modelo de aceras e de fertilización. Non é un modelo de cidade. Para mí eso é demagoxia. Para mí é demagoxia botarlle a culpa a outras administracións dos problemas que temos na nosa. Os cidadanos o que queren son que resolvamos os seus problemas e despois se diremos as outras administracións de quen é a competencia. O demagoxia é falar tamén de medio ambiente, que ten unha flota de vehículos municipais ou nas empresas que traballan para o Concello, que son os que máis contaminan da cidade, non? Eso é demagoxia. Non sei se ten algo que... Si entramos en este tipo de resposta e contrarresposta, pois, o mellor non é o estilo de debate grande. De todas maneiras, claro, é que, é verdade, modelo de cidade, estamos falando das eleccións a un concello. Podemos falar do modelo de cidade de onde? Modelo económico, de emprego. Eso non é un debate aquí. O modelo de cidade xenera emprego. Xenera emprego nos centros servicios, no turismo, na actividade económica, etc. Pero non é un modelo industrial. O modelo industrial que temos nós, desde logo, é unha industria compatible co medio ambiente. Por lo tanto, medio ambiente. Ubicada nun polígono industrial que teña as características que teña que ter para ser industria. Pero o Concello non quere unha industria ubicada na ría de Tondela. E, por tanto, vamos a lutar por encima de todo para trasladar a Cerdanín. Esa é unha responsabilidade municipal. Ora, a política industrial do goberno de Xunta é outra cousa. Entón, claro, é tan demagogo isto todo, que cando, se en algún momento se reduce o paro, enseguida sale o presidente do goberno e o presidente da Xunta a decir que é cosa suya. Cando aumentan non o vexo salir. Dixo, oiga, que pasa que non hai paro no terceras? Porque se fai demagogo. Porque se utilizan datos dunha enquisa e non se utilizan os datos do INE ou os datos do paro registrado. Hai uns datos do paro registrado que está ali no outro, da Xunta. Datos oficiais. O demais é unha enquisa que dice expresamente que pode ter erros. E estamos empeñados en buscar donde non hai. Aquí temos que definir que é o modelo de cidade, de concello, de parroquias, que queremos para este concello. Que queremos? Si queremos seguridade vial, si queremos loitar contra o cambio climático, si queremos dar servicios aos cidadáns, servicio de auga, de lixo, etc. Seguir dicindo, o transporte de monte por rei é o máis barato de todo. E iso vai a misa, vai a misa. O máis barato de todo Galicia. Seguir facendo demagoxia con eso, cando o billete sale a 0,30 para xente que usa regularmente o transporte público. Se un día coño autobús, vale un 40. Pero se eu utilizo regularmente o transporte público, me sale a 0,30. Non hai transporte tan barato en toda Galicia como de Monte por aí. Entón, seguir facendo demagoxia con eso, eu, desde logo, non vou a contestar nunca máis a unha cousa deste tipo. Eso é o que me refería coa demagoxia, vale? Eso é o que me refería coa demagoxia. Facer demagoxia é eso. Decir mentiras sistemáticamente a ciudadanía. Insiste Rafael de retornar a la gente. Sí, rápidamente. Demagoxia é falar de medio ambiente e ser alcalde da ría máis contaminada de Europa por E. coli. Cando todo o mundo sabe que o E. coli
é por unha causa orgánica dos homens, e non vou entrar en detalles, sabes como eu, que son médico. Por tanto, esa vía máis contaminada e falas aquí presumindo de medio ambiente. Cando queres presumir de medio ambiente, todo o mundo sabe que a primeira medida que toman as cidades para loitar contra o CO2 do que tanto presume é instalar transporte público, porque reduce o número de coches. Por lo tanto, claro que sí, o sabes ti, o sabe a o sabe todo o mundo. Por lo tanto, estás falando de negocios, estás presumindo de medio ambiente e non tens transporte público. Dicir que o transporte non é correio máis barato, eu vou colgar isto, vou dizer aos colegas que colguen isto. Dicir que o máis barato de Galicia, 3 km un 45, é tomar o pelo os pontevedreses, mi vaso, que estás contando aquí? Un 45, 3 km. Un 45 custa ir a Porriño. É máis, cos planes metropolitanos, os menores de 19 anos van gratis nos autobuses, Miguel Anxo. E ti non fuches ni siquiera as reunións da Xunta. Por tanto, falar de demagogia é moi fácil, dicir, vender un modelo, eu quero un medio ambiente moi bo, pero non avanzo, despois de 20 anos non teño saneamento, despois de 20 anos non arreglo as cañerías, despois de 20 anos non ponen transporte público que veñan todos os coches a contaminar. Claro, e se non queres falar de emprego, entendo que non queres falar de emprego e que digas que non vas contestar de emprego. Esa cidade non é espalda de Galicia, por lo tanto, tens que estar moi preocupado. Entón, interesa falar de outras cousas. Non te interesa falar das ruas que tes aquí ao lado que non teñen un comercio abierto, de que cada día pechan comercios en Pontevedra, de que a xente ten que ir fora, de que os rapaces non teñen onde ir, non teñen onde traballar a parte da hostelería. Como non vas querer falar de emprego? Eu entendo que non queras falar de emprego. Pero claro, en Nagosia, aquí, todo o mundo se encha a boca a dicir de falar de Nagosia, pero primeiro ti, que te estaría máis contaminada de Europa. Moitas gracias. Sí, eu quería tamén falar chisto disto, non me extraña que na asignatura da de Nagosia que estea puntuando sexa o señor Miguel Anxo Fernández Lores, porque é todo inexperto, e acaba de facelo na súa explicación, porque a mí parece bastante demagóxico decir que desde o Concello de Pontevedra se pode loitar contra o cambio climático, que o éxito da loita contra o cambio climático no planeta vai depender do que faga o Concello de Pontevedra dirixido polo señor Lores. E ao mesmo tempo extraña tamén escoitar dicir que falemos de cousas concretas, de que baixemos o concreto e que, por lo tanto, falemos do abastecemento de auga para os vecinos que carecen del, eu entre eles, ou que falemos no concreto do saneamento, da rede de saneamento do Concello para os vecinos que carecen del, choca un pouco que eso diga unha persoa que tivo 20 anos a oportunidade de resolver iso. E se en 20 anos non o resolveu, por que imos creer que o vai facer agora? Eso soa bastante demagógico tamén. Torna para ti, non? Sí, no, proba. Non sei se funciona. Parece que non. Agora sí. Eu creo que acabamos de asistir a unha absoluta lección de demagogia por parte de todos. Un candidato se dedica a falar do que fixo, pero non do que vai a facer, a mellor porque xa non ten nada, non se lle ocurre nada que facer, e outros tres candidatos se dedican a atacar o candidato que falou antes, pero non tampouco digo que van a facer. Non sei se este é o objetivo do debate. Eu, como decía aquel famoso escritor, me que falar do meu libro. Críticas, evidentemente, hai que criticar, está ben criticar, pero tamén será conveniente que os que nos estén escoitando sepan un pouco que queremos facer para o futuro, porque falar de que eu xa fixen, eu xa arreglei, eu xa recibí un premio, ou tú lo hiciste, tú dejaste de hacer, a mí ben, pero non creo que eso vaya a solucionar os problemas dos cidadanos de Pontevedra de cara ao futuro. Creo que este debate debería servir para que todos expuxéramos, máis ou menos, as líneas xerais de cal vai ser a nosa proposta e que dixéramos, por exemplo, que vamos a facer o tema do deporte en Pontevedra. E nós, os socialistas, por exemplo, decimos que para facer grandes probas en Pontevedra, eventos deportivos en Pontevedra, que son absolutamente necesarios por moitas razóns, entre outras, porque xeneran actividade económica importante, antes hai que respetar os nosos clubes. En Pontevedra hai máis de 60 clubes deportivos, de moitísimos deportes, hai máis de 2000 nenos e nenas que fan deporte, e eses clubes levan desde o ano 17 sin cobrar as súas subvencións. Por lo tanto, agora están a punto de cobrar a subvención do ano 17, pero ni siquiera salimos de 18 e 19. Por tanto, o que nos proponemos, o que propongo o Partido Socialista,
é cumprir con os deportivos ano a ano e que as subvencións que corresponden ao ano 19 se corren do 19 e as do 20 no 20 e as do 21 no 21 e logo podemos pensar en traer eventos deportivos de altísimo nivel, sexan campeonatos do mundo, sexan campeonatos de Europa, sexan campeonatos de España. Eso é falar de cousas que lle interesan a xente. Eso é falar de cousas que lle importan a xente. É falar de cousas, por exemplo, se falamos de que temos unha rede de parques escasa, moi escasa. Temos todavía, afortunadamente, unha poboación infantil moi numerosa e necesitamos máis espacio de lecer. Entón, temos que actuar ali onde podamos. Hai pasarelas sobre a vía do tren donde se pode actuar e se poden facer parques importantes e habrá que facerlos neste mandato. Eso é o que lle interesa a xente. A xente non lle interesa que... Non, pero estamos falando de demagoxia. Eu quero falar do meu libro, non quero falar de demagoxia, ni quero falar do meu, no tempo que me toque. Pois falarei de cousas que o mellor lle importa máis a xente que vai a pasar a partir do 27 de maio de 2019. Vale, moi ben. Comentaba agora vostede que non temos esa, bueno, dicía, segundo as súas ideas, que non temos esa rede tan ampla de parques. Non podemos esquecer que estamos inaugurando unha radio escolar que será escoitada fundamentalmente por nenos e nenas, adolescentes do noso instituto, agardamos que tamén de fora, pero, pois isto, non esquecemos que é unha radio escolar que van a presentar vostedes que non repercuta, por exemplo, a min, eu que son neno, tanto para educación como para nenos, parques, urbanismo, educación, de todo un pouco. Comenzamos. Pois eu vou falar do importante de ter unha biblioteca cunha boa zona de estudo en un horario suficientemente amplio para que os rapaces podan efectivamente estudar. Ademais, penso que desde o Concello pode instarse a ter programas de reforzo educativo e de desenvolvemento tecnolóxico, por exemplo, e científico, porque os rapaces e as rapazas de Pontevedra deberían de dispoñer de medios para mellorar o seu rendemento competencial. Pero ademais tamén podemos falar de programas de emprendemento para os xóvenes, para que eles saiban que poden montar unha empresa e que en tempos como os que estamos a vivir poden ser unha maneira de autoemprego. Penso que temos que desenrolar ese talento emprendedor. En cuanto ás instalacións deportivas, efectivamente, hai poucas, desde logo habería que aumentarlas e cambiar a xestión, como decía Tino aquí. Os 4 partidos decidiron suspender o IMD, era un Instituto Municipal de Deportes onde participaban os distintos clubes deportivos. Nos durante estes 4 anos propusemos que se volva a facer un observatorio de deporte para que todos os clubes podan participar, pero ademais insistimos en que ten que facerse un skatepark, un parkour e incluso un track, que agora está quitáis máis de moda entre os xoves. Pero además temos que ampliar programas como Noites Abertas, porque moitos rapaces xóvenes, e teño un fillo de 16 anos, o que se queixa de que queren empezar a sair por a noite e o único que teñen é o pabellón onde fan onde van beber e pouco máis, non? Temos que desenrolar esa noite para os xóvenes pontevedreses. Moi ben, non sei que continuar agora. Se queres que para a xuventude que é o máis importante, que pode ser máis importante que poder encontrar un emprego, que poder ter unha oportunidade. Pontevedra ten unha cidade preciosa, unha cidade que todos disfrutamos, unha cidade que pode mellorar todavía por os barrios, as parroquias ten que mellorar, pero a primeira necesidade que ten Pontevedra neste momento é encontrar emprego, que os xóvenes podan ter emprego, porque o paro de Pontevedra é un 17,5, pero o paro juvenil é moitísimo máis elevado, o paro femenino é moitísimo máis elevado, por tanto temos que traballar para iso. Pero temos outras propostas. Nos levamos a pleno a proposta de facer no antigo edificio de Facenda, que está en desuso neste momento, unha biblioteca municipal que pudese atingir as 24 horas abertas no período de exames para que a xente pudera ir. Porque é importante ter os que os alumnos teñan espazos suficientes para poder estudar en condicións razonables. Pero despois, tamén, na nosa proposta de transporte público, os menores de 19 anos poden ir gratuitamente a todos os concellos do alrededor e por Pontevedra, por lo tanto, que se poden desplazar é moi importante. En canto aos clubes deportivos, non podo estar máis de acordo continuo cos outros colegas, menos con o alcalde que non conseguiu, en que os clubes deportivos, os que educan os jóvenes, os que educan os rapaces novos,
aqueles que están traballando por Pontevedra, levan o nome de Pontevedra, pero sobre todo que educan os nosos fillos e que están traballando por nós, non pode ser que teñan 3 anos de atraso porque o Concello non está pagando, e moitos clubes están pasando grandísimas dificultades. En canto aos rapaces, os parques son insuficientes, nos levamos unha proposta de triplicar o espazo do parque de Barcelos, pero de facer 4 parques máis por toda Pontevedra e mellorar bastantes, ao menos unha dúcia deles, con unha cousa que me parece moi importante, que uns columpios adaptados, inclusivos, uns columpios para as persoas con necesidades sensoriales, para integrar os rapaces que poden ter alguna necesidades especiales cos rapaces normais, que é algo que nos botamos un poquinho en falla, pero se pode facer muchísimo máis do que se está facendo. No, eu simplemente por facer un pouco máis dinámico isto, o señor Rafa Domínguez empezou co emprego, non? Eu ainda non lle escoitei ninguna proposta exactamente que vai consistir e como vai generar o emprego. Non sei se momento. O sea, emprego, teoría, sí, emprego, efectivamente. A que non me escoitei ninguna proposta e a ti unha proposta súa que justifique esa súa loita a favor do emprego. A ver, que vai facer o Concello de Pontevedra con Rafa Domínguez de alcalde para acelerar emprego na cidade de Pontevedra, porque estamos todos deseosos de saber. Tendo tantas cousas por Pero despois, claro, aquí se dicen cousas, dá impresión, por exemplo, é certo que temos un retraso nas subvencións dos clubes, non temos un retraso nas subvencións das escolas deportivas, ni temos un retraso na financiación dos clubes que teñen, digamos, proxección exterior, o tema de turismo, e non ten absolutamente nada que ver, ni vai pola mesma partida a celebración de eventos deportivos. Dá impresión como que os eventos deportivos non teñen importancia ninguna. Acabamos de ter un evento deportivo que fueron 10.000 personas que encheron esta cidade e que generará moitísimo retorno, e parece que o problema é que teñamos un retraso, que xa nos disculpamos os clubes polo retraso administrativo que este porque hubo un retraso que admitimos y que se va a intentar compensar, se va a pagar ahora en mayo, espero que en mayo, ese atraso que tenemos, y se va a iniciar a final de ano para pagar outro ano atrasado. Non é a primeira vez que ocurre eso, e a mí me sorprende porque exactamente Tino, onde foi Concello de Deportes, e alguna vez hubo tamén algúns problemas de salud, e me parece que eso non é a política deportiva. Este ano levamos así como 12 millóns de euros invertidos en instalación deportiva. Eu non digo que non haxa, porque hai que fazer máis, tenemos un nivel deportivo altísimo, pero sí que levamos invertido moitos cartos de instalación deportiva. Entón, eu que non ten un certo descoñecemento da realidade deportiva. Aquí se pode facer, se poden comprar edificios, se poden facer moitas cousas, se poden facer abastecimientos, se poden parar o déficit do transporte público, se poden facer moitas cousas. Eu creo que hai un desconocemento total e absoluto da mecánica interna dos concellos. Os cartos dos concellos son limitados e os concellos temos que facer o que nos compete facer porque son competencias nosas. Se o mellor despois de facer o que temos que facer que son competencias nosas que dan cartas por outras cousas, me parece ben, por poñer un exemplo, non é competencia nosa a sanidade, pero este Concello, se se fai un hospital público Montecelo, apostamos por financiar parte dese hospital público Montecelo porque creemos que é algo importante. Pero non é unha competencia nosa, nin a sanidade, nin a educación. A partir de aí, obviamente, e non é o goberno do Berengar, se está facendo un plan Madruga, que se iniciou cando estaba o Partido Socialista en Educación, se están facendo os comedores escolares que se financian coa APA, se fan actividades extraescolares, se ofertan a todos os institutos e a todos os colexios actividades extraescolares, se está facendo Ponte en Ciencia, se fai a actividade do Salón do Libro Infantil e Juvenil. E logo despois, esa idea dos parques, non? Hai xente que opina que os parques, o parque debe ser a cidade. E de feito, nesta cidade, hai plazas que non teñen parque, donde hai moitos máis negros que no parque infantil. E hai debates profundos acerca de se realmente a cidade debe ser un espacio de convivencia e de xogo ou non debe ser. E para iso hai que quitar cosas. E non é risa. É dicir, que cando nós, porque nós temos un estudo, eu cando entrei no goberno,
estudo do Partido Popular de cales eran os tráficos e os aforos de cada vía. Había vías, por exemplo, como a Daniel de la Sota, con Peregrina, que tiña 28.000 vehículos que cruzaban a día, e puxemos unha orde urbana. Canto significa de eliminación de CO2? O que non entren 150.000 coches na cidade dando voltas permanentemente atascados en todas as calles, porque na rúa Michelena pasaban 14.000 coches atascados permanentemente. Nos temos calculado humildemente que a reducción de emisión de CO2 por cada cidadán de Pontevedra é media tonelada de CO2. Nos contribuímos a non aumentar o cambio climático. Contribuímos. E se todas as cidades reduciran o tráfico que reduciron a cidade de Pontevedra, si que hubiéramos contribuído moito a ese non cambio climático. Pero eu non sei que gracia me fai. O sea, que aquí tuviéramos 3 mortos anuales por atropello no viñamos ningún, falle gracia a veces. Que aquí tuviéramos a cidade atascada de coches con ruidos e contaminando, e ahora teñamos un tráfico razonable na cidade, e que reduzcamos a emisión de CO2, eso falle gracia a xente a facer de malos. Bueno, por favor. Todos os demais alcaldes das demais cidades deben de ser tontos, porque é a única cidade onde se pode vivir ben. De todas as maneiras, eu vou falar como nai. Eu teño 3 fillos que fan cola moitas veces para tirarse por un tobogán, e iso non é o que eu quero para os meus fillos. E teño un fillo de 16 anos que moitas veces os xoves e os venres non pode xogar un partido de fútbol porque non hai instalacións deportivas. Esa é a realidade da cidade de Pontevedra. E a outra realidade é que coas disculpas os clubes non comen. É unha mala xestión. E os cartos hainos porque non se gastan e sempre queda superávit. Hai para quitar as farolas da Ponte do Burgo e gastar 1 millón de euros poñendo outro tipo de bombillas. Pero hai outra cidade en Pontevedra que vivimos, por exemplo, moitas nais que non temos que facer cos nosos fillos cando chove, por exemplo, en Pontevedra. En 20 anos, todas as cidades melloraron. A ver se vai ser Pontevedra a única que mellorou. Perdón, pedirá o último de palabra anteriormente Tino, non sei se quere... Bueno, quería volver ao que chegaste inicialmente, aunque tú desvíos un pouco, non sei onde saca o señor Lores que nos rimos de que en Pontevedra se reduzan as vítimas mortais por accidentes de tráfico, etc. O sea, eu creo que eso é algo que celebramos todos. Falábamos de ensino, de educación e de cosas e de temas asociados. Eu creo que eu defendo a educación pública, evidentemente, e quero para a educación pública por lo menos o mesmo que ten a educación privada en Pontevedra. Se hai comedores escolares en primaria, debe tamén en Pontevedra haber comedores escolares en secundaria, porque se na privada se le ofrece esa posibilidad ás familias e aos mozos, pois tamén na pública debe ofrecerse, non? E despois, sobre isto de botar vamos fora, a veces un debate deste sería moi ilustrativo tendo o señor Lores, destacado dirixente do Bloque Nacionalista Galego, con outro político do outro Concello Municipal do Bloque Nacionalista Galego, porque veríamos tamén ata que punto se di cousas distintas en función do lugar e do cargo que un ocupe. E quería dicir isto porque vemos que se di, non, as bibliotecas non é cuestión dos concellos, iso é cousa da Consellería e tal. Bueno, un concello como de Pontevedra non ten ninguna biblioteca municipal, iso é claro, é un dato. O Concello de Oleiros ten 9 bibliotecas municipais. Podes decir, bueno, ten a poboación dispersa e non ten grandes centros educativos de referencia, pero que o Concello da Coruña ten 8 bibliotecas municipais. Entón, Pontevedra podería dispoñer dunha biblioteca municipal e dunha xencia de lectura que lle garanta a xente que vive nas parroquias, por exemplo, nos barrios, pois a posibilidade de acceder a préstamos de libros. E o mesmo se pode dicir das escolas infantís. As escolas infantís, para unha poboación de 2.000 nenos de menos de 3 anos, que en Pontevedra son 2.000 nenos,
con menos de 3 anos, as prazas públicas son 500, non? E ofertanas únicamente 6 galiñas azuis ou escolas infantís consorciadas, e non se amplía desde hai case unha década o seu número. Dis, bueno, eso é cuestión do sistema educativo e, polo tanto, da Xunta de Galicia. Bueno, hai concellos, no Concello de Santiago hai 4 escolas infantis municipais que están construindo unha quinta. En Sanxenxo teñen escola infantil municipal. En Vilagarcía tamén a teñen. Bueno, pois en Pontevedra, se a demanda non se cubre, porque cada ano hai 1000 pais que fan a solicitude para que os seus fillos teñan unha praza pública nunha das escolas infantís e quedan a metade, porque só hai 500, quedan a metade fora e, polo tanto, ou van á privada ou quedan na casa, os nenos de 0 a 3 anos, o Concello realmente ten aí algo no que traballar en beneficio dos cidadáns de Pontevedra e das familias de Pontevedra. Bueno, nos, esa verdade que estamos un pouco pasados de tempo, si que rogamos un pouco máis de brevidade nas súas respostas, senón é moito pedir. Non sei se alguén quere engadir algo máis como última intervención. Sí, que eu creo que non falei. Bueno, a ver, brevemente, para retomar algo que dixo o alcalde, é posible que en moitas plazas públicas xogan outros nenos, non? Habrá que preguntarse se non fan eso porque non teñen outros que poden xogar. Habría que ver se a cousa funciona outro xeito. En canto a educación, en canto a ensino, bueno, hai que reconocer que a Poboación de Pontevedra fixo esforzos importantes nesa materia. As competencias que ten o Concello, as competencias directas, mantemento e conservación das escolas, dos colexios de primaria. E aí se fixo sempre, hai que reconocer, un esforzo importante, porque tamén nese aspecto da educación pública que o edificio este en condicións, pois estiver en condicións, e iso é certo, que se fixo, por hai que reconocerlo. E o fixeron de todos os gobernos desde 1999 para aquí. Por lo tanto, eu creo que hai que manter esa línea. Hai que manter a línea de colaboración coa FAMPA, hai que ampliar a línea de colaboración coa FAMPA para que tamén que se amplíen non só os comedores aos institutos, sino que se amplíe o número de plazas dos comedores porque xa están saturados. Por lo tanto, esa partida de pouco máis de 200.000 euros que recibe a FAMPA hai que ampliar, porque tamén sirve para outras cosas como para as ludotecas, para o ludoverán, etc. A colaboración coa FAMPA permite ao Concello ser moito máis áxil na realización e a consecución dos objetivos. E ese é o camiño, a axilidade. Outros temas, evidentemente podemos falar tamén da universidade, que tamén afecta aos estudiantes e que é un elemento fundamental en Pontevedra, ainda que parece que non nos damos conta de que en Pontevedra temos un campus moi activo e moi amplio, con unhas especialidades, en algúns casos, únicas en Galicia. Creo que tamén dende o Concello e da propia universidade se debe buscar fórmulas que generen sinergias importantes que permitan dar visibilidade tamén a un mundo como o universitario que é moi importante. E nese mundo tamén sería interesante estudiar a posibilidade de crear unha residencia universitaria que a mellor tamén serviría para baixar modestamente a presión que sobre os alugueiros aí en Pontevedra hoxe en día haber un número importante de estudiantes que teñen que ir a alquilar, a alugar unha vivenda. Cando sí que se poden facer cousas. Evidentemente tamén é importante ter unha biblioteca municipal, é importante aumentar as escolas municipais, todo iso é moi importante. Pero, ainda sendo importante, hai que ter en conta unha cousa, os cartos do Concello non son infinitos. Por tanto, cando fagamos propostas, sepamos que se propoñemos facer un transporte maravilloso e gratuito, o mellor non podemos construir bibliotecas, porque non hai cartos para todo. E habrá que priorizar, digo eu. E no goberno, aqueles partidos que realmente queremos gobernar, temos que ser sensatos a hora de propoñer cousas. Moi ben, moitísimas grazas. Bueno, pois, sí que nas anteriores intervencións topouse este tema que ten que ver co paro, co diñeiro que se move na nosa cidade e, por suposto, o comercio local, polo que está sendo moi criticado aquí o señor Fernández Flores. Entón, eu quería apoiar, antes de comenzar con as intervencións sobre comercio local, cun pequeno dato. O Concello gastou en 2018 nos seus presupostos 5 euros por habitante en comercio, que dá 407.696 euros, o que supón un 0,54% sobre o total
do gastado no Concello, repito, neste ano 2018. Non sei quen quere comenzar neste caso. Gastouse moitos cartos, pero dende logo quizás con programas que pouco nada axudaron o comercio local. Pintar con tiza e decirnos onde está unha tenda non é o que eu entendo por axudar o comercio local. Dende logo, xa non somos referente da comarca, a xente xa non ven a Pontevedra. Eu volvo a dicir que os lombos non son o único que hai no mundo para evitar que os coches corran. Hai moitos outros tipos de tentar que ese tráfico vai a unha velocidade determinada. Parece que os lombos inventados en Pontevedra, eso os ponemos aquí. O que temos que volver a conseguir é que esa xente que antes viña a mercar a Pontevedra volva, desde logo, ter uns parkings disuasorios que o que fagan non é disuadir de vir a Pontevedra, non? Temos uns parques disuasorios no que é difícil de aparcar, que ademais non están nas mellores circunstancias, e a maneira de apoiar o comercio local e conseguir que a xente veña a mercar a Pontevedra. Esa é o realmente importante. Quen quere intervir agora? Por intervireu, eu estou expectante por ver as medidas para o emprego que ten o alcalde Lores despois de levar 20 anos de alcalde. Medidas que dixo que non tiña ouvido as miñas, será porque non é ni siquiera o meu programa electoral, pero o que ninguén ouviu foron as medidas para fomentar o emprego do Miguel Ángel Fernández Lores neste momento, porque non as presentou, sendo alcalde que ten máis paro das 7 cidades de Galicia, non presentou ninguna medida e o que di que non vai con el. Pero se iso os demais, pero os demais sí que temos medidas. Vou falar agora do comercio local. Primeiro, un problema que ten o comercio local é que non hai transporte público, a xente non consigue chegar, por lo tanto é fundamental ter un transporte público, por lo tanto é fundamental que a xente poda vir. E como pode vir? Pois en transporte público, como pode ser autobús, ou podemos incrementar, como nos proponemos, de 15 a 30 minutos o aparcamento para que a xente poda facer un poquinho nesas compras. Pero o segundo que vamos facer é unha reducción de impostos, unha reducción impositiva. Vamos a reducir o IVA un 10%, vamos a reducir o imposto de reacción para o famoso alimento un 25%. Por qué? Porque en Pontevedra non se pode aparcar. Pero ademais levamos no noso programa 740 plazas públicas gratuitas de aparcamientos disuasorios, unha de 540 delas gratuitas en horario comercial. Pero ademais levamos programas para a axuda ás obras do comercio local, por exemplo, obras de accesibilidade de hasta 3.000 euros hasta un 50% do total da obra, ou levamos cursos de posicionamento digital que pode ser tanto de geolocalización como pode ser de implicación en plataformas digitais para a venta online. Por lo tanto, se poden facer moitísimas cousas, nos levamos moitísimas cousas. Este programa que eu levo do comercio local, quero dicir que despois de ter escoitado a todas as agrupacións a todas as asociacións de comerciantes que nos estén dicindo que o que vemos todos, que o comercio está pasando moi mal. Prácticamente só sobreviven aqueles comercios que teñen duas características. A primeira, que teñen o baixo en propiedade ou que se encontran cerca daquelas tendas multimarca tan importantes tipo Zara ou tipo Massimo Dutti, que a xente son polos de atracción e a xente ve por aí onde estamos conseguindo que quede algo. Por lo tanto, eu estou expectante para ouvir agora as propuestas concretas para xerar empleo e para mellorar o comercio local do señor Lores, porque até agora sí que en 20 anos non as ouvi. Nós sí que queremos escoitar máis concretamente ao do Partido Popular, porque veamos que subiran ao seu Facebook un vídeo proxectando que o comercio en San Antoniño está mal. Que farán vostedes para axudar concretamente a esa zona? Por exemplo, eu podo dicir que estive 3 veces en todos os comercios de San Antoniño falando cos comerciantes. O que me piden, por exemplo, que dicen autobuses e un transporte público, porque a xente das parroquias non pode vir cantontes moitísimas veces xente viña, ou incrementar de 15 a 30 minutos o tempo de aparcamiento, ou a reducción de impostos, ou a reducción de moitísimas tasas como a da auga, que consumas ou non consumas, pagas unha barbaridade. Se poden facer moitísimas cousas como os que dice, pero a reducción dun 10% tamén implica unha mellora de ter máis dinheiro no bolsillo dos pontevedreses. Estas medidas son eles as que nos diseñan. Por exemplo, San Antoniño é probablemente a rúa que eu máis visitei, porque unha das rúas que con esta transformación urbana foi perxudicada. Estamos vendo cada día que pechan máis
comercios nesa rúa e outra cosa que vemos é que están con grandísimas dificultades aqueles que todavía permanecen ali. Mira, Sí, no, daquela do uso que quería falar aquí, non? Bueno, a ver, as administracións públicas non generan empleo en general, poden generar algún empleo público, pero en xeral poden as condicións, poden poñer condicións, poden mellorar condicións para xerar empleo público, o emprego, pero emprego xeran os emprendedores, as empresas, etc. Primeiro punto. Segundo punto, a responsabilidade básica na xeración de emprego é de outras administracións diferentes ao Concello. Eso creo que é evidente. Hai que ter as competencias delegadas constitucionalmente para resolver ou intentar resolver os problemas de reactivación económica. E, por tanto, hai que exigirle a esas administracións, chámese autonómica, chámese central, goberne que poñan todos os medios necesarios para activar a economía e que esa activación supoña xeración de emprego. Creo que eso é que deixar bastante claro, porque cando se fala de que vai a facer o Concello para xerar emprego, hai que facelo sempre con mesura e con prudencia, non? E é certo que se poden facer cousas, pero é difícil facer unha cousa e a contraria. É difícil decir que se van a poñer cartos públicos para reactivar a economía e el emprego e ao mesmo tempo decir que se vai a recaudar menos, que vamos a ter menos cartos públicos para hacer estas cousas. Por lo tanto, creo que hai que ser prudentes a hora de facer promesas electorais, non vaya a ser que unhas sean contradictorias con outras, non? Pero é certo que dentro do Concello sí que se poden facer cousas, porque hai outros concellos que o están facendo, non? A racionalización da fiscalización da Fiscalía de Pontevedra non ten por que supoñer unha merma de ingresos, non ten por que supoñer unha baixada de ingresos, simplemente que, bueno, que aqueles que máis teñen paguen algo máis e os que menos teñen paguen algo menos. Eso tamén se pode facer. E creo que é importante, incluso por justicia social e por solidaridade. E creo que ese é un elemento, non? E logo hai a posibilidade de generar axudas directas, contratación de Concello, de forma temporal, para estimular a economía, que habría que poñer en marcha. Non cabe duda de que o transporte pode ser un elemento que axude a referenciar a Pontevedra como o elemento central da comarca, non? Non sei se ese será o problema fundamental do comercio de Pontevedra. Creo que o problema fundamental é un problema de modernización, de adaptación ás novas tecnoloxías, aos novos tempos. Xa non estamos nos anos 80, estamos ben entrado o ano século XXI, as formas de comercio son totalmente diferentes. Eu teño unha filla de 19 anos que compra mayoritariamente por internet, cousa que eu non son capaz de facer porque non entendo como funcionan esos xintófanos, pero é así. Entón creo que o comercio local tamén ten que ser receptivo a todo isto, non? E é certo que se poden buscar fórmulas de axuda, incluso de forma temporal, non? Non podemos pensar que o Concello de Pontevedra vai a resolver os problemas do paro de Pontevedra. Esos problemas de paro de Pontevedra, que son problemas xenéricos, o vai a só falar de Pontevedra, pero son de todas partes. Esos problemas son problemas estruturais que se teñen que corregir con legislación dende a Comunidade Autónoma e dende Madrid. Non sexamos aquí nos bastantes competencias ten que asumir un Concello para que tamén se lle carguen as competencias en materia de eliminación do paro. Sí, bueno, eu, de verdad, non sei se os que están aquí na mesa, e especialmente o señor Rafa Domínguez, conoce unha cousa que se chama apocalipsis rectal, que é algo que se ven falando desde hai 10 anos sobre a crise do comercio local, e que é unha cousa extensa en todo o mundo. E empezaron a falar deso os americanos. Nos empezamos a enterarnos pero é unha crise global no comercio local, porque, efectivamente, o dixo moi ben Tiño, porque hai ventas online, porque se está reconvertindo todo eso, porque hai franquicias, por moitísimo, e porque, ademais, as políticas xerais que fai o goberno do Estado, a Xunta, que favorece rebaixas antes da temporada, fai denis, aquí, todo é favorecer, facemos unha gran superficie máis grande que a outra, e logo desactivamos as cidades, e despois o comercio local, que non é o caso de Pontevedra, porque aquí dá a impresión de que aquí en Pontevedra cerran comercios, claro, cerran comercios, tamén hai outros comercios, tamén hai rúas que non tiñan comercio, non teñen,
porque se está ampliando a zona comercial da ciudad. A xente que ten alguna idade sabe que aquí había un comercio moi no Cogollito, era Oliva, Peregrina, Daniel de la Sota e un pouco Benito Corval e tal, e se acabou o rollo, e eso está aumentando. Por lo tanto, claro, non entender que facer unha cidade onde se melloran o espazo público e se fan zonas peonís, porque a xente demanda zonas peonís. O comercio, que non está na zona central, demanda actuacións de calmado de tráfico, porque ven perfectamente que na zona onde hai xente é cando funciona o comercio. Non funcionan os comercios que están ubicados en Beira-Mar con 4 carriles, nin con aparcamento libre. Funcionan porque a xente, xa o decía un señor que se chamaba Viñas, hai 20 anos, este é un debate de hai 20 anos, que lle decían, oiga, a usted está de acordo con a penalización, señor Viñas? E dicía, a mí nunca me entrou un coche a comprar un libro na librería, porque a xente compra anda. Por lo tanto, decir todo isto que está dicindo algún, pois non enterarse da misa menos. E logo despois decir que vai baixar impostos, que ademais o Concello ten 2 impostos. Un é o imposto de bens inmuebles, vale? Que é o número 46 das 50 capitales de provincia, máis baixo. E logo o imposto de vehículos, que é exactamente igual o número 44-46 de todas as 118 euros por un vehículo de máis de 150 cabalos e 56 euros, semellante a calor. Vamos a baixar uns impostos que son ridículos comparativamente co imposto do IRPF ou co imposto do IVA. 2 puntos ou 1 punto de imposto do IVA en todos os produtos que consumimos, todos, 2 puntos solamente, equivale a todos os impostos municipais. 1 punto, todos os impostos municipais. E resulta que nos pasan do 18 ao 21, e entón a preocupación é que vamos a resolver o problema rebaixando os poucos precios públicos e costos. Iso é o conto de a casa de Tócame Roque. Eu vou baixar impostos, vou reducir ingresos, efectivamente, e automáticamente vou facer moitas máis cousas. Bibliotecas, centros de interpretación, vamos a facer maravillas con menos gastos. Bueno, hombre, que eu digo que o Partido Popular eso, que fixo aeropuertos onde non aterrizou nunca un avión e que encheu de cargos todos os bancos de Suiza. Hombre, eu creo que prefería estar calado, non? Estar calado. E logo ainda non me contestou cales son as medidas para a creación de emprego que vostede promete, porque eu non prometí crear emprego. Eu nunca prometí crear emprego. Eu prometí facer unha cidade atractiva, unha cidade onde a actividade económica aumente e despois a actividade privada, o comercio, que por certo é o segundo generador de emprego nesta cidade. O segundo, con alrededor de 8.000 personas que están traballando no comercio minorista e mayorista. 8.000 personas, que non é unha coña. Bueno, pode haber crise, non te digo que non, pero hai moitas persoas traballando no comercio. Bueno, eu non prometí generar emprego. É vostede o que está dicindo que vai crear emprego, que ainda non me dixo como. Desde logo, vendendo os electores, non se crea emprego. Porque o que eu sepa, a súa medida foi vender os electores e vender outra vez. De verdad que me gustaría que me contestar. Vou contestar. Eu quero dicir que meterse nunha situación familiar, Lores, é moi fea. O señor Lores falar dunha situación dunha venta dunha familia na que eu non estaba nin participei, pero que sí que estaba na minha familia, é moi feo falar da familia. Podemos falar todos da familia de todo o mundo, pero eu penso que é moi feo entrar nese tema e iso significa que está moi nervoso neste tema do emprego. Segundo, eu non escoitei ninguna medida do señor Lores para o comercio local, ninguna. Falou de que fixo, se dá conta que só fala do que fixo e non está falando do que quere facer. Perdón, pero se dá conta que só fala do que fixo. Nos andamos mal de tempo, pido a máxima brevidade, entón se pode contestar directamente a pregunta que lle fixo o señor Lores. E claro que temos que traballar para reducir o desemprego en Pontevedra, que é o maior problema, que ve todo o mundo que é o maior problema. A única persona que non ve que é un problema é vostede Miguel Ángel Lores. Señor Lores, é o único que non ve que Pontevedra ten un enorme problema de emprego. A cidade con máis desemprego de Galicia. Se poden facer moitísimas máis cousas. E claro que se poden baixar impostos e facer máis, sobre todo cando tes unha tasa de execución de presuposto
de 39%. Quere dicir que tes, vou poner un exemplo, 10 millóns de euros e gastastes con 9 e 6 con non eres capaz de manterlo. Por lo tanto, meninas Solores, hai moitísimas cousas que se poden facer. E reducindo o emprego, se gastas 4 millóns, nos vamos gastar 8,5, que o que ven a ser a reducción que eu propongo de en torno de 2,5 millóns máis ou menos dun orzamento de 77. E o que quere dicir é que o que vamos é traballar mellor e facer mellor, porque últimamente a taxa de execución de economía do Concello de Pontevedra do capítulo 6 é de vergoña, e máis de todas as cidades de Galicia, é unha vergoña. A verdade é que sigo sin escoitar que queres facer con emprego. Agora vai pechar ENCE. 800 familias van á rúa. Ti estás encantado. Que alternativa das? Perdón, señor, tenemos tempo máis tarde para hablar de ENCE. Andamos moi mal de tempo, pero imagino que tamén a xente que está aquí, a xente que verá despois en YouTube, tamén lle interesa na resposta do señor Fernández Lores. Se pode contestar rapidamente. Que vai presentar vostede entón para o emprego? Por exemplo, no primeiro momento que ti vas a ser impostos, o primeiro que consigues é que sea máis fácil. O segundo, se tires un alcalde que non vas pechando empresas como fixeches con Enosa, como fixeches con Tafisa e como queres facer con ENCE, o que ganas é confianza. Pero outra cousa que podes facer moi rápido, tens que facelo, un plan xeral de ordenación municipal no cual ti podes pôr e ordenar a cidade de Pontevedra, é dicir, onde van os espazos de lecer, onde van as casas e onde vai o solo industrial. Eu quero dicir aquí que o señor Lores tardou 15 anos en aprobar un parque... Eu quero dicir que o señor Lores tardou 15 anos en levar a cabo un parque empresarial, en aprobarlo. Por lo tanto, o señor Domínguez que vai facer que estes parques empresariales se fasan todos moito máis rapidamente. Pero todo isto, a reducción de impostos, a facer un plan xeral, nova ordenación municipal, o transporte urbano que vai traer, todo iso trae emprego inmediatamente. Por lo tanto, hai muitísimas cosas que se poden fazer. O que non vale dicir é, ti non propones e eu non fago en 20 anos, non fago nada. O que fixeches e non propos nada. Ademais, con bastante mal gusto, miras. Turno de palabra para el rey. Bueno, creo que era sobre o comercio. É evidente que o comercio sufre un declive, pero non só en Pontevedra, sino en moitas cidades. No, eso é evidente. De todas maneiras, un dato é que dos 600 baixos que hai na zona monumental de Pontevedra, hai un tercio que están baleiros e que, por tanto, non xeran nin actividade económica nin empregos. É un problema que se cadra unha boa misión comercial para o Concello de Pontevedra era recuperar, e para iso sería necesario contar como motor desa zona, motor comercial ou a Praza de Abastos, sería bo que a misión comercial que se faga desde o Concello sexa no espazo da zona monumental. Digo isto porque hai cousa dun ano e medio fixemos unha misión comercial a México. Somos moitos os que desconhecemos o retorno que tivo iso para Pontevedra e que nos leva a pensar que a relación calidade-precio foi bastante baixa. Sobre o emprego, bueno, é evidente que tamén as políticas activas de emprego dependen, sobre todo, do goberno da Xunta de Galicia e do goberno central. Os concellos o que poden é axudar a impulsar iso na medida das súas posibilidades, en lugar de permanecer de brazos cruzados. Por exemplo, podese facer a través da contratación directa de parados. A moitos nos choca que 2 meses antes das eleccións se renoven plaquetas de beirarrúas do centro da cidade ou se limpen as cunetas. Eso podíase estar facendo desde maio do ano 2015 a maio do ano 2019, desde logo, se fose por nós, desde maio do ano 2019 teremos xente contratada directamente polo Concello para atender as necesidades de mantemento das beirarrúas na cidade e das pistas no rural. A crise que padeceron os concellos e que padeceu o país veo acompañada, no caso de Pontevedra, polo furor privatizador que teñen vostedes, que
defenden como mellor xestión, máis barata e máis eficaz para os veciños a xestión privada de moitos servizos públicos. Parece que ignoran que aos concesionarios obteñen lucro, como é lógico, por facerse cargo dese servizo, e que ademais desde o Concello temos que pagar o 21% de IBE que se a xestión fose directa pues poderíamos afogado. Por exemplo, eu invito aos que estamos aquí a que cando remate o contrato de mantemento de xardíns de Pontevedra, que agora ten a mesma empresa que ten a recollida de lixo, por certo, o de un xardín remata este ano e o da recollida de lixo remata, ten unha prórroga que vence ao longo do próximo mandato, pois que o Concello se faga cargo directamente a través da xestión directa dese servicio, que é algo que o Bloque Nacionalista Galego pide noutros concellos. Eu creo que prácticamente no 90% dos concellos de Galicia, e aí deberíamos coincidir. Si me permites, porque Brevemente, se pode muy brevemente. Claro, se falou aquí no mercado, se falou no comercio. Eu é que non contei, porque é obvio, non? Estamos facendo en relación cos comerciantes sacar o comercio a rúa, pesca de rúa, que son cousas que os comerciantes queren que se fagan. Estamos poñendo en valor a parte superior do mercado, estamos facendo actividades de promoción dese comercio e, desde logo, intentando traer o máximo de eventos deportivos, congresuais, etc., que xeneran actividade económica e enchen as rúas de xente. Bueno, creo que iso é traballar con o comercio. Claro, non vai decir, oiga, se están facendo múltiples cousas e se incrementarán esas cousas. De cara ao futuro, obviamente, máis apoio, máis negociación, máis actividades, iso é o que vamos a facer, porque sí que é competencia nosa. O de dinamizar a cidade, recuperar o espacio público, darlle actividade, iso é unha competencia nosa. E efectivamente, aquí o que falla en todo eso, porque hai moitas ideas, moitas ganas de facer cousas, pero hai que botar contas, e nós temos que ter conta os cartos dos cidadanos e sacamos, obviamente, a máxima rentabilidade. Nós entendemos que o que estamos facendo e que vamos a facer é sacar de máxima rentabilidade e non comprometemos cousas que non son da nosa competencia, porque creemos que temos que exercer as nosas competencias. Bueno, outra xente fala de cousas, que sumadas unha tras da outra, automáticamente acabarían co superávit do Concello, pero con dous temas nada máis. Superávit do Concello, que anda depende dos anos, entre 4, 5, 6 millóns de euros, como te despistes un pouco en algún servicio que dupliques ou tripliques, se foi superávit. E a partir de aí, entón sí que non funcionan as cousas, porque entón non se pagan a proveedores, non se pagan os traballadores, non hai capacidade de investimento, e se hai capacidade de investimento en calquer cousa, obviamente está generando actividade económica e emprego. Por lo tanto, se genera moito emprego por parte do Concello, desde toda a actividade que teñen as empresas funcionarias, hasta todas as obras que se contratan, hasta todo o que hai alrededor dos eventos e das que se están facendo aquí, das festas, da programación cultural, festiva, etc. Perdón, Por señor. tanto, señoras moito emprego, non? Pero, en todo caso, eu me gustaría que, efectivamente, se explicaran, cando se fala de resolver ese problema desde un punto de vista estructural por parte do Concello, que cales son as alternativas. Perdón, señor Flores, a verdade que estamos botando bastante falta a brevidade e, ademais, non falou vostede prácticamente do comercio, pero non temos tempo realmente para continuar con este tema, xa tivemos que suprimir moitísimos, hemos montado tempo, entón, queríamos unha cosa, non queríamos deixar de lado unha cousa que esta radio impulsa o Grupo de Normalización Lingüística do noso instituto. É unha pena que teña que haber grupo de normalización lingüística porque se está a perder entre a xente nova o galego. Quero que me digan rapidamente, porque temos moi pouco tempo, se va a presentar algo para o galego. Quen queira comezar, que o faga xa. Non ten ningún problema en falar o galego, pois que temos que darlle
toda a publicidade posible de as comunicacións, pero non si creemos na liberdade. Eu penso que o galego viviu épocas moi malas cando houve unha ditadura que intentou que non se falara galego e o galego saiu a flote. Penso que pertence a todos os galegos e a todas as galegas e somos suficientemente listos como para saber valorarlo e amalo sin necesidade de que ninguén nos venda ou nos impoña cando temos que falarlo, cando non. Sigo pensando na liberdade de cada un para falar calquera das dúas linguas que hai na nosa comunidade. Vale, a pregunta é se vostedes van presentar algo que axude o apoio do galego, non sei se nos seus programas electorais a tomar unha proposta dende Colosio sí que axuda. Eu penso que habría que darlle unha volta ao sistema educativo porque os rapaces non lles gusta falar en galego e por algo será. Entón penso que a través de programas os fillos non te gustan, non sei os meus, non? Igual algo falla o sistema educativo para que os rapaces non lles guste falar en galego. Igual temos que facer un tipo de programas donde aprendan que o galego é o meu non solto un canto, chamame María Rey. Outra cosa é o canto. É un programa bueno, primeiro, que hai programación actualmente no Concello que vamos a potenciar, obviamente, desde o Apego, que é un programa para as nais e pais e os nenos que nacen no Concello para iniciarlos na normalización do uso da lingua, non? Nos programas que teñen que ver co salón cultural infantil e juvenil, na hora do conto, son programación específica as bibliotecas, pero creo que o máis importante desde o meu punto de vista é querer o galego e apostar por ele e utilizarlo como un vehículo oficial e normal da vida cotidiana. É dicir que, para mí, o máis importante é que o alcalde ou o grupo de goberno do Concello ou os concelleiros falen galego con normalidade da vida cotidiana. Eso é o que prestigia o uso da lingua. Se tú non escoitas falar galego na tua casa, malamente vas a ter interés por falarlo, pero que as institucións utilicen normalmente a idioma e a potencia e que as institucións, por exemplo, os responsables da normalización lingüística, pues digan que hai asignaturas que non se poden dar en galego porque as asignaturas científicas ou as matemáticas non se sacas en galego, son esta mensaxe que se está mandando. Claro, con eso é obvio que se van a seguir perdendo falantes do galego, cousa que nos preocupa moito. Por lo tanto, o galego é un símbolo de identidade do povo galego e, por lo tanto, hai que potenciarlo desde todas as administracións públicas. Pídenos palabra. Eu quero dicir unha cousa que eu teño mis avós que escribía en galego durante a dictadura e vou ser moi rápido. Se os galegos non defendemos o galego que é unha riqueza, ninguén en Madrid vai vir a defenderlo nos. Por tanto, de todas as institucións, xa sesan locais, xa sesan autonómicas, xa sesan provinciais, todos temos o compromiso de defender o idioma que temos que facer. Vale, David Marcanas, rápidamente, por favor, un par de segundillos porque... Puedo ser casi incorrecto. Das cousas que fai ben neste Concello, hai dúas que fai ben, non? Que sí, son os dos míos. Son os que non están mal, porque son dos temas moi, de un punto de vista moi importantes. Un é o seu empeño na normalización lingüística, eso é evidente, e hai que agradecerle, e outro é a memoria histórica. E creo que iso hai que recoñecer. Os gobernos, cando estamos en unha posición, tenemos que intentar ser sensatos e decir as cosas como hai que decirlas. E nos temas de normalización lingüística e memoria histórica, o Concello de Pontevedra é un referente. Vale, Bueno, son un pouco máis estético que o señor Fernández. O Concello de Pontevedra ten un orzamento aprobado de 76,3 millóns de euros e a partir da normalización lingüística son 90.000 euros. Por lo tanto, é un trato algo rácano, E o Concello de Pontevedra, se entramos nas estatísticas, no Instituto Galego de Estatística, vemos que non pode sacar demasiado peito no que se refire ao uso do galego como lingua entregada sempre
en Pontevedra estamos nos mesmos niveis que en Ferrol ou que en Vigo. Sobre o 8% dos habitantes de Pontevedra empregan o galego sempre. E despois, no que fai os menores de 5 anos, aí somos os capitáns absolutos, porque en Pontevedra empregan o galego o 3,5% dos menores de 5 anos. É a cidade onde os nenos menos falan galego. Por exemplo, en Santiago, digo datos do Instituto Galego de Estatística, en Santiago é 16,57%, e en Lugo 11,90%. Aquí unha cifra raquítica do 3,50%. Por lo tanto, non se pode sacar demasiado peito no que se refire aos datos do Concello de Pontevedra. Nós, evidentemente, queremos potenciar o servizo de normalización lingüística e as iniciativas a desenvolver desde ese servicio, incrementando a partida, consolidando e reforzando as políticas de normalización lingüística. E eso non é negocio. Eso que pasa, que describes, eso é culpa do alcalde que utiliza o galego regularmente, que fai campaña. Eso que acaba de decir non é negocio. Non terá que ver con o prestigio do idioma, non terá que ver con que a Xunta de Galicia reduzca a normalización lingüística, desprestigio do idioma. Eso non é negocio. Sí, pero se aquí os datos son 3 veces peores, que eu non comparo con Euskadi, nin comparo con outras cidades de Galicia. E se aquí os datos son 3 veces peores que en Santiago ou que en Lugo, algo pasa. E resulta un pouco paradoxal que sexa na cidade que ten unha alcaldía nacionalista desde hai 20 anos. Entón, algo está sucedendo. Vale, bueno, muchísimas grazas. Nos imos a un tema que eu creo que non sei para que máis tempo reservamos este debate. É un tema que ten realmente a nosa sociedade dividida. Realmente sabemos que o Concello dicía agora que está a favor de trasladalo. Seguramente moitos de vostedes, por exemplo, Rafa Domínguez, sabemos na nosa luz, imos falar dende Rafa, apoiaba que non se cambiase, que non houvese este traslado. Entón, eu deixo caer a bomba e que queira comenzar, que o faga a favor, en contra, en comenzar. Nos mantiremos sempre a mesma maneira de pensar con respecto a ENCE. Non nos gusta onde está, pero mentras a legislación vigente lle permita estar aí, non nos queda outro remedio. Nos pensamos que a ENCE, dende o ámbito municipal, hai que exixirle que devolva parte da débeda que ten coa cidade de Pontevedra. Eu penso que deberemos exixirle maior inversión, que se traduzan en empregos de calidade, que siga cumplindo coa legislación medioambiental, que faga ese proxecto paisaxístico para que non sexa dañino, non? E que, ademais, ese plan social que o siga cumplindo. Por lo demais, penso que a veces se utiliza de maneira política e que estamos nun momento xa en que hai unha especie de guerra contra os traballadores de ENCE. Sí, nos sorriu, pero pareceme grave que unha cidade atente a veces políticamente contra unha empresa, cando o que hai que facer é ir contra as políticas que han permitido que esa empresa este aí e, dende logo, non contra os traballadores. O seguinte, quen quere comentar algo? Non sei, que non sei se Bueno, vamos a ver, a nós preocúpanos evidentemente o traballo en Pontevedra, os postos de traballo en Pontevedra, o emprego e as familias, non? E, por tanto, eso inclúe os postos de traballo dunha empresa como a Circulosa e as familias que dependen deles. En todo caso, o emplazamento da factoría é claramente inaceitado, é unha herencia que recibimos da ditadura de Franco. Parecía que esa
cuestión ia quedar resolta coa lei de costas do ano 88, que é unha lei progresista e que situaba o horizonte de actividade de ENCE, igual que outras concesións en zona marítimo terrestre en 30 anos. Eso poñía como data de referencia para o peche de actividade o ano 2018, cando a empresa se vende desde o Estado na súa totalidade, quen adquire a compra por un prezo de saldo, porque sabe que tiña daquela 17 anos máis de actividade e de negocio. O caso é que pasou o tempo, polo medio houbo unha contrarreforma da lei de costas que permitía prórrogas, e polo medio hai tamén a responsabilidade de distinto nivel, pero de varios partidos que non buscaron unha solución satisfactoria que garantise o custo social cero, ou parecido a cero, do traslado da factoría. Refírome ao Partido Socialista, que gobernou moitos deses anos no goberno do Estado, o Partido Popular, que tamén gobernou moitos deses anos no goberno do Estado, e o Partido Socialista e o Partido Popular na Xunta de Galicia, onde tamén gobernou o Bloque. Entre o ano 2005 e 2009, o Conselleiro de Industria era do Bloque e o Conselleiro de Medio Ambiente era do Partido Socialista. E xa se sabía que a aspiración que tiña toda a sociedade en Pontevedra era que no 2018 se cumplise aquela lei e esa factoría desaparecese dese emprazamento. Deixouse pasar o tempo, iso non se fixo, e agora chegamos a unha situación na que a empresa, que, repito, comprou a prezo de saldo a celulosa, pois que está chantaxeando a toda unha sociedade cos postos de traballo. Entón, eu creo que o sensato, desde o punto de vista do futuro, sería que as administracións e a empresa buscarse unha solución satisfactoria para o traslado da factoría, que debe ser un traslado negociado. Evidentemente, para iso non é necesario recorrer os 60 anos de prórroga que lle concedeu o goberno de Mariano Rajoy a propiedade, pero se cadra en beneficio do mantemento da riqueza e dos postos de traballo, pois se podería entender que para ben de todos e evidentemente tamén dos cidadáns de Pontevedra se buscase unha fórmula de traslado negociado en un tempo razonable. Vale, nos pedimos de novo brevidade, pero así para facelo máis verdadeiro queremos saber un pouco se están a favor ou en contra dese traslado e por que sexa o máis breve posible. Ti non quería intervir? Sí, pero non brevemente. Claro, é que me pides brevedade nun tema que é imposible ser breve, non? Cuestións de personajes, non podo ser breve neste asunto, non? En todo caso, sinto certa alegría por ver que é unha idea que se propuxo, unha proposta que se fixo por Partido Socialista e que foi despreciada fai meses. Agora xa se empeza a ver, a falar de que hai que negociar o traslado, bla, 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 bla. Bueno, claro que hai que negociar o traslado. Pero para empezar por un principio, ERCE é unha imposición franquista. É unha imposición de un goberno fascista que a puxo aí e que destruiu unha riqueza natural impresionante. Aí hai unha playa. Miña nai ten 83 anos, miña nai lembra a playa, lembra ir aí a mollar os pés. Por tanto, hai unha riqueza natural que se perdeu. E unha lei de costas da 88 que fixou un prazo máximo que era o 2018 para sacar eso dele. No 2001, cando a empresa se vendeu, como dixo Luis, cando a empresa se vendeu, os que a compraron sabían que no ano 2018 se tiñan que ir e tiveron tempo de sobra para establecer un plan, un proxecto para trasladarla e non o fixeron.
E para iso contaron, para manterse aí, contaron coa complicidade do Partido Popular, que modificou a lei, pero hasta modificou mal, no ano 2013, para dar unha prórroga de 60 anos. Claro, cando se fala, cando os traballadores que apuntan co dedo a Tino Fernández e algún máis, non? E poñen dianas e escarallan bens do Partido Socialista, cando os traballadores apuntan a Tino Fernández, equivócanse. Os que os enganaron foron o Partido Popular e a empresa, e a que teña que pedir responsabilidades é o Partido Popular e a empresa. O Partido Socialista ven mantendo a mesma postura desde fai moitos anos. Ence sí, pero non aí. Dixemos, xa fai décadas que dixemos eso, e seguimos a manter o mesmo. E nós dixemos, o Goberno de Madrid, o Goberno Socialista de Madrid, o Goberno de Pedro Sánchez está disposto a sentarse nunha mesa para falar do traslado. Que costa moito? Claro que costa moito. Que é difícil? Home, claro que é difícil, pero é a única solución. A única solución que teñen os traballadores para manter os seus postos de traballo é que a empresa e esa administración se sente a negociar un traslado, porque aí non vai a seguir. Aí, e iso sabe hasta o señor Colmenares. Por eso, o Partido Socialista insiste que unha das primeiras cousas que fará, se chega a ter a confianza dos pontevedreses para gobernar, é convocar esa mesa de negociación e ofrecerlle unha silla moi cómoda ao señor Colmenares para que se sente e podamos falar do que hai que falar realmente, que é do traslado. E os traballadores o que tiñan que facer é estar presionando a súa empresa e o Partido Popular para que asuman as súas responsabilidades e se senten a negociar. Grazas, señor Fernández. A verdade é que sabemos que vostedes teñen a xenda para agora, para os próximos minutos, entón, rapidamente, a favor en contra Partido Popular. Eu quero dicir que hai unha cousa que Pontevedra ten a tasa de desemprego máis elevada. Se pecha sí, pero non queremos saber. Se pecha en este momento. Temos que o PIB é aproximadamente entre 12 e 20% do peso da cidade. Por lo tanto, quero dicir que se unha tenda de camisas de Pontevedra vende 10 camisas, automáticamente o día seguinte vai vender 8. Se alguén ten algún dato que di que a contaminación de Pontevedra, de Ence na ría, superior aos resistos ou os mínimos exigidos pola Unión Europea, eu pido que vayan directamente a Fiscalía aos presentes, porque un delito ecolóxico é un delito que, por tanto, eu pido que les que din que contaminan, cando ya está contaminada por E. coli, que vayan inmediatamente a Fiscalía e digan está contaminando por isto, está contaminando este momento. O sitio é malísimo, pero dá moitísimo emprego nunha cidade onde non hai emprego noutro sitio, non hai outras empresas, onde a saída de Ence vai ser un problema terrorífico para as contas da cidade. Vale, pero non tiene a señora Rey. No, para eso pronto. Muy Samuel, brevemente, para decir, cando eu que transmitín a posición do goberno sobre Ence aos responsables de Ence do seu día, eu creo que hai, por lo menos, non sei, 15 anos ou máis, transmití a miña cuestión, que Ence tense que ir aí. A lei de costas acaba no 2018 e, por tanto, tense que ir aí. O que me dixeron directamente é que salen os máis barato comprar voluntades en Pontevedra ou cambiar ese feito de que se marcha en 2018 que facer un traslado que é moi caro. Iso é o que me transmitiron moito. Xa desde aquí, vale? E, efectivamente, a bufete o fixeron. Cambiaron a lei de costas e compraron voluntades do Partido Popular, claramente. No mi partido tamén compraron alguna voluntade. No, estou falando de antes. No mi partido quizáis alguna. Dito esto, inevitablemente tense que ir, porque a prórroga é manifestamente ilegal. É ilegal, non? Hai varios argumentos jurídicos que dicen que a prórroga, por tanto, tense. E o traslado é posible, porque o pelotazo de 60 anos de concesión a esta empresa, estamos a falar entre 2.000 e 3.000 millóns de euros, dá para facer un traslado de 1.000 millóns e ainda ganan 1.000 e pico ou 2.000. O que pasa que isto é un pelotazo e queren ganar absolutamente todo. E nós, os pontevedreses, por lo menos unha parte importante, que eu creo que é mayoritaria dos pontevedreses, queremos recuperar a ría por os que ten a ría. E a fábrica de celulosas, en todo caso, se queren seguir producindo e mantendo os postos de traballo, poden levar a unha ubicación alternativa, que obviamente é responsabilidade da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado, que
que son os competentes sobre a ordenación do territorio e creación de polígonos industriais estratégicos para industrias de enclave. E o señor Domínguez que saiba que aquí hai cando menos 3.000 ou 4.000 postos de traballo na industria que non están en ENCE, e son un porcentaxe de postos de traballo na industria superior a outras cidades, vale? E, por lo tanto, tranquilidade, que non pasa nada. No pasa nada, as 800 familias que se van á rúa pasan de moito. Claro que pasa, é un proxecto de alternativa. Aquí a xente ten que falar. Sí, é que precisamente diso ia falar porque a verdade é que o tempo que está a pasar xa eliminamos varios temas da nosa careta, do noso guión, e vemos que o público reducirse moito desde o primeiro minuto. Entón, se os parece, compañeiros, recuperamos a nosa luz de antes, encendemos un pouco esta zona de aquí, porque antes de que se nos marche máis público queremos hacer esa rolda de preguntas. Non sei se alguén quere... Bueno, temos aquí unha voluntaria, un collero micro. Público. Bueno, pois imos entón preguntar a ver que o que quere saber o público. Que tal, como se chama? Eu chamo-me Aida. Aida, a que quere facer esta cuestión? Eu quero facer tres preguntas rápidas. Primeira pregunta non, o do comercio, porque podes preguntar. O do comercio. Naide neste momento da mesa falou dos alquileres. Naide falou dos alquileres. E os alquileres é importantísimo. Eu teño cinco conocidos entre comercio de roupa e bares que tuveron que cerrar porque lle subiron os alquileres dado a esa lei que mandou, me parece que era do tempo de Mariano Rajoy e toda esa historia, e que subiron. Entón, caducoulle o isto e subironlle que era imposible pagar ese alquiler. E despois, outra cuestión, o idioma. Eu vivín por sorte ou desgracia en Suiza e aí falanse 4 linguas nacionales que se falan, os rapaciños desde moi pequeniños falan as 4 linguas e non teñen ninguna vergoña de falar as linguas. E aquí tense vergoña de falar o galego. Tense vergoña por culpa vosa, por culpa do PP, que desde a Xunta está facendo, si preguntan os maestros, e pregúntenlle, porque eu tamén teño conocemento... Eu que a pregunta para min. Perdona, por culpa das escolas non se está promocionando o galego, está se promocionando o castelán. Iso podes preguntar a cualquier maestro que te está, además, oyes a falar ao presidente e sempre te habla en castellano, o casi siempre. En moi poucas cousas se fala o galego. Outra cuestión, o DENCE, xa termino, o DENCE non son 1000 postos de traballo, ni son 300, ni 800, son 1.120 ou 130 postos de traballo. Cando queiras podemos ir a ENCE e dixo a ti porque o temos moi controlado. Desde a PCR témolo controlado, non me veñantes con demagoxias, por favor, cala. Non te moleste. O mínimo de educación. Porque non me moleste, que non me corte. Entonces, suba aquí se quede. Non vou subir aí. Entonces, ese tense que ir porque está intoxicando Pontevedra. O incendio que hubo dos isto fai non sei cuantos anos, iso porque foi ese incendio aí ahora non me sale do archivo de enfermedades, porque foi ese incendio para que non se supera a cantidad de cánceres que había e a cantidad de rapaces e raparigas que hai con cousas cerebrales.
Iso hai, vin de mirar a ver cuánta xente non hai rapaces pequenos con esas dificultades. Ence ten que irse da ría. Sí ou sí, poñas o PP como se poña e deixar xa de faer as portas giratorias. Non sei se quere engadir algún de vos. Eu vou contestar, o único que creo que podo contestar. Eu, cando empezamos a falar de ENCE, visitei a fábrica e ainda fai pouco, porque non me gusta escoitar dun lado e do outro os números. Eu pedín o TC un papeliño onde constan todos os traballadores que traballan directamente na fábrica e o número de traballadores é de cerca de 380, se mal non recordo, co cal non son 100 postos de traballo, son cerca de 400 directos na fábrica, porque non creo que lle emitan a Seguridade Social. Non o sei, igual tamén queimaron, se está tan segura de que queimaron esos archivos, quizáis debería de ir a un xuzgado. Non sei se alguén quere engadir Eu algo quero máis. dicir que eu estou moi orgulloso de falar galego cando me fala en galego, falar español cando me fala en español, e iso de que o dicendo foi colocado para non vou contestar. Non sei se alguén máis do público quere engadir algo, facer algún tipo de pregunta. Ninguén máis. Bueno, pois en tal caso, imos continuar co debate, pero xa dicíamos antes que eliminamos bastantes temas. Imos ser bastante breves, o máis que poidamos. Son 23, xa nos estamos un pouco, pero quería decir dúas cousas rápidas. Primeiro, que mensaxe mandarían vostedes aos pontevedreses? Rápidamente, comenzamos con Rafa. A miña idea é que a cidade é bonita, temos que mellorar o que os barrios periféricos, temos que axudar as parroquias, temos que ter transporte urbano, temos que ter un son, pero sobre todo temos que ter emprego e oportunidade. Luis. Eu creo que chegou a hora de que o cambio goberne o Concello de Pontevedra con outras prioridades e con outras políticas. Pontevedra é unha cidade con un enorme pasado e un tremendo futuro. Temos que todavía moito que facer, unha cidade que xa avanzou desde o ano 99 de forma importante, pero queda moito camiño por recorrer, e sobre todo queda o camiño por recorrer un camiño onde a xente sea o máis importante. María. Pontevedra ten que ser unha cidade do século XXI e por riba de todo unha cidade modélica. Pois eu decirle que si consideran que a cidade mellorou nos últimos tempos, pois que sigan confiando no BNG, porque no siguiente mandato temos ideas e temos forza para dar un salto adiante e garantizar un futuro esplendoroso para a cidade de Pontevedra e para o Concello de Pontevedra. Vale, vamos a pedir agora unha resposta de sí ou non. Rápidamente, o Partido Socialista organizou a primeira manifestación LGTBI que se fixo na historia de Pontevedra. Non sei se apoian vostedes esta decisión, esta creación desta manifestación, sí ou non, e por que razón? Sí, non teño dúbida, non hai moito que explicar, claro que sí. Consideran a igualdade e, por tanto, sí. Miguel Ángel. Bueno, yo creo que nos fomos pioneiros, ¿no?, na visibilización da diversidade sexual desde hai moitos anos e, por lo tanto, todo o que sea visibilizar esa diversidade terá o noso apoio. Sí, sí. Vale, e imos con... imos finalmente con outro sí ou non. Se chegan vostedes ao goberno, farán algún tipo de campaña de apoio ás mulleres, saben se xa no ámbito laboral, social, en calquera ámbito? Comenzamos con Miguel Ángel, sí ou non? Indiscutiblemente, nos cando falamos de unha cidade pensada para as persoas, estamos falando para todas as persoas e, por lo tanto, sí. María. Mulleres non necesitamos apoio, que necesitamos que se nos recoñece. Sin dúbida. Sí. Sí. Bueno, pois con este último sí ou non despedimos este primeiro debate electoral de cara ás eleccións municipais pontevedresas. Agradecemos a todos vostedes a súa participación, tamén a todos os que estiveron aquí durante o debate, tamén no principio, por suposto. Así rematamos, a verdade é unha pena que tivemos que suprimir
par de temas, pero sí, pero iso, agradecemos sobre todo a súa colaboración e intervención no nosa descarga. Isto non se emite, pero quería que temos aquí un gran equipo detrás de todo que está do noso fondo e iso, que moitísimas gracias a todos vostedes por placer con iluminación. Sí.